Bueno, pois moitas gracias, non? O primeiro de todo é transmitir un saludo afectuoso, bueno, pois, aos meus compañeros aquí de mesa, non? E, bueno, pois, a todos os que están presentes na sala e a todos os que nos están a escoitar. Bueno, a segunda cuestión é agradeceros a invitación, para min é unha honra, non? Un placer estar aquí hoxe nun día, pois, tan sinalado e tan importante, non? No que, como ben comentou pois, a doutora Sinda, é un problema que en realidad ten un calificativo de pandemia, non? É dicir, que en realidade vai en aumento, quizás incluso máis acelerado do que podría ser previsible en relación ás circunstancias que vivimos, non? Entonces, un pouco en relación a eso, como tamén presentou a doutora Sinda, non? Vou a expoñer uns datos, digamos, que son un pouco definitorios da situación de Galicia en relación ao período 2013-2016 en canto ao suicidio en Galicia, non? É que, de alguma maneira, ten moita relación, como veremos, cando faga a exposición, coa temática que temos hoxe, non? Porque moitas persoas que evidentemente pois teñen diagnósticos de trastornos mentales, pois precisamente un dos peores escenarios que podemos encontrarnos, non? É precisamente que bueno, pois fagan unha lección que termina un pouco ca súa vida, non? Bueno, o estudio, non? Como moi ben se sinalou, foi feito en colaboración cos Sergas e coa Universidade, e tedes, digamos, pois, podedelo ver en detalle, máis alá do que eu aquí vos comente, non? Na revista de Psiquiatría e Saúde Mental, que foi publicado recientemente, está xa en versión online, non? Bueno, en concreto, eu voume centrar en sinalar brevemente, non, algunhas características epidemiológicas e as trayectorias de hospitalización previa nese período en relación ao suicidio entre 2013 e 2016. Para facer así, evidentemente, unha presentación breve, pero quero un pouco que sexa un pouquiño ordenada para que quizás así vos poda transmitir un pouco máis as ideas, non, que creo que son moi interesantes e que incluso logo, como veremos ao final, teñen unha versión práctica interesante, non? Bueno, quero contextualizar brevemente o porqué deste estudio. Logo despois plantearemos brevemente os obxectivos, comentarei algunhas cuestións de como foi feito o estudio, os resultados que eu considero fundamentais para entender ben o problema do suicidio en Galicia, non? E algunhas conclusións en relación a esos hallazgos e incluso algunhas suxerencias, non? No plano do que ten que ver as aplicacións clínicas e a investigación, non? En relación á contextualización, bueno, pois o suicidio tamén, desafortunadamente, é un problema de saúde pública a nivel global. Cada ano, pois, miles e miles de persoas, non, deciden, pois, acabar coa súa vida, non? Estamos falando de cifras altísimas. Estamos, por exemplo, aí nas diapositivas que vos mostro, temos dous exemplos para tomar de referencia para logo despois entender as nosas cifras, pero de casi 800.000 persoas falleceron no ano 2016 e o que representa, non, digamos, nunha tasa de mortalidade a nivel mundial de un 10,5 e a nivel europeo un pouco máis elevada, que é prácticamente en torno ao 13, non? Claro, o problema do suicidio radica en non só esa persona que sufriu moito e que bueno, pues definitivamente pues acabou ca súa vida, senón tamén as secuelas e a huella que deixa pues nos familiares, amigos, no contexto, na sociedade, non? É toda unha chea de problemas realmente derivadas e moi complicadas deso. Claro, entendendo que é un problema de tal magnitude, o interesante aquí é adoptar unha actitude preventiva, non? Que é o que de alguna maneira se está intentando enfocar desde un modelo de salud pública de prevención no suicidio. Pero aquí o importante é precisamente, non, adoptar unha estrategia
culturalmente específica basada en datos. Evidentemente, para desenrolar unha estrategia preventiva eficaz, hai que adaptar as circunstancias, os contextos, as persoas é onde se vai levar a cabo esa prevención. Non? E no suicidio, se cabe, é un problema que isto se necesita máis. De aí ven precisamente a idea fundamental deste estudio, non? É dicir, cos datos que temos nun período relativamente reciente, non? Bueno, pois, como podemos empezar a enfilar e desarrollar e reforzar unha estrategia específica non na nosa comunidade, que é o que realmente nos interesa aquí, non? Bueno, a partir de aquí planteamos 3 obxectivos básicos, que foi analizar as características sociodemográficas, clínicas e forenses das persoas que falleceron por suicidio entre 2013 e 2016. Analizamos as tendencias de mortalidade por suicidio nese período en términos de sexo, edad e zona, non? E tamén identificamos, que isto é tremendamente novedoso, non? As trayectorias de hospitalización previas ao suicidio e as variables asociadas coas mismas, non? Bueno, o estudio foi un estudio poblacional, por lo tanto incluímos todos os falecementos en Galicia entre xaneiro de 2013 e decembro de 2016, que evidentemente pois, tiñan como etioloxía, desde o punto de vista médico-legal, o suicidio. Non? Utilizamos como base principal o rexistro de mortalidade de Galicia, do Sergas. De aí foi onde sacamos esos datos e nos centramos evidentemente, como sinalaba, aqueles que tiñan como causa de función o suicidio de acordo á clasificación internacional a CIEDED, non? E tamén de aí sacamos outras variables como sexo, a edad, o ano de falecemento e o método de defunción. Pero incluso, afortunadamente, non? Pues podemos enriquecer e podemos, digamos, añadir outra información a maiores con outras bases, tamén do propio servicio, como o conxunto mínimo básico das altas hospitalarias que nos deu información sobre os ingresos hospitalarios do 2010 ao 2016, variables tan importantes como se foron hospitalizados estas persoas, cantas veces, o servicio que deu de alta, diagnósticos hospitalarios, etc. etc. Tamén se empregou a tarxeta sanitaria para ver como era a situación laboral, non? Información acerca da situación laboral destas persoas, non? A base na psiquiatría, que nos deu información sobre a asistencia psiquiátrica ambulatoria e o número de sesións, e tamén a base de psicofármacos que aí podemos extraer información das prescripción de psicofármacos entre 2014 e 2016. Todos estes rexistros dos suxetos se anonimizaron e evidentemente os investigadores traballaron, analizaron e finalmente interpretamos e explicamos estes datos. Evidentemente coa previa aprobación do Comité de Ética de Investigación de Santiago Lugo do Sergas. Bueno, en relación a este planteamiento de estudio, obtivimos algúns resultados que vos vou expoñer aquí, fago énfasis en que logo se queredes afondar neles, pois está nesa publicación, pero que creo que nos dá unha idea moi interesante. Por exemplo, en relación ao perfil sociodemográfico, atopámonos que en torno ao 73% das persoas que cometeron suicidio eran homes. O promedio de edade estamos a falar ao redor de 58 anos, procedente en torno ao 63% de zonas urbanas, aproximadamente un 58% residían no interior, e casi a mitade eran pensionistas. En relación ao perfil clínico, destacaría algunhas variables como as que aí vos mostro na diapositiva. A primeira é que un pouco menos da mitad, estamos falando en torno a un 44%, foran hospitalizados entre o 2010 e o 2016, cun promedio de aproximadamente 2,2 veces, no que é no servicio de saúde mental en torno a un 13%. Tamén un pouco menos da mitade, en torno ao 42%, tiñan ou tiveron algunha enfermedade física, a veces varias, dentro delas resaltaron especialmente as enfermedades cardiovasculares.
En torno a unha cuarta parte, un pouco máis dunha cuarta parte, non? Cifra moi relevante, non? Tiñan diagnósticos de trastornos mentales, non? Predominaron os diagnósticos relacionados con sustancias e os diagnósticos relacionados con trastornos afectivos, non? Pero había outra gama tamén amplia como os trastornos de personalidade, etcétera, etcétera, non? Casi a mitade, estamos a falar en torno a un 48%, eles prescribiran psicofármacos, e aquí predominou especialmente a prescripción de ansiolíticos, sedantes e hipnóticos, non? Que, repito, é a categoría máis predominante, pero había outros máis, non? Como os antidepresivos, que foi a segunda categoría máis predominante. En torno a aproximadamente un tercio, non? Asistiran a consultas de psiquiatría no servicio público de saúde, non? E o último dato, que tamén é un dato moi interesante, non? Máis de 2 tercios, estou falando en torno a aproximadamente un 68%, non? Habían tido contacto con algún dos servicios nos anos previos ao suicidio. É dicir que, de alguna maneira, con algúns dos servicios da nosa comunidade, tuveron algún tipo de atención, non? En relación un pouco máis ao elemento forense, señalar que a taxa de mortalidade por suicidio, non? Promedio destos 3 anos foi de 12,3, o ano que houbo máis falecementos por suicidio foi o 2014, case con un 28%, en representación do global, non? E o método predominante foron os axentes violentos non tóxicos, especialmente en torno ao case o 60%, non? Elixiron como método de suicidio o aforcamento, o estrangulamento ou a sofocación, non? Que é algo bastante predominante. Se afundamos un pouquiño máis nas tasas de mortalidade por suicidio, desglosando as por ano, sexo, grupo etario e área, temos información tamén moi interesante. Como vedes, o ano que as tasas de mortalidade foron máis baixas, non? Foi dun 11,3 por 100.000 habitantes, já máis elevada, como acababa de comentar, foi no 2014, non? Situándose en torno a un promedio de 12,3, non? Que é unha tasa relativamente importante que logo comentarei brevemente, moi similar ao que encontramos no promedio de Europa, e duplica, non? Casi duplica as tasas nacionais, non? En relación ao sexo, como podedes ver, digamos que a tasa de mortalidade é casi 3 veces máis elevada nos homes. E logo, antes dos 15 anos, prácticamente non se produciron apenas casos, e a partir de aí vai en incremento, non? E a partir dos 45 anos empezan a haber xa tasas, digamos, importantes, non? Non significa que as outras non foran importantes. De feito, se tomáramos de referencia nos xóvenes as tasas de mortalidade por suicidio, non teño aquí agora as estadísticas, pero a mellor estaríamos encontrándonos nunha cuarta ou unha quinta causa de mortalidade nos xóvenes, o cal isto nos pode dar unha dimensión do impactante que é todo isto. Non porque sean máis baixas en relación aos grupos etarios podan ser menos importantes, non? E logo despois, digamos que se alcanza a máxima no grupo etario dos 75 aos 84 anos, cando se alcanza, non? Unha tasa de mortalidade en torno ao 26, non? Por 100.000 habitantes. Logo, como tamén aí podedes ver, especialmente na área rural, non? Pois tamén é máis elevada. Estamos a falar dunha tasa de mortalidade dun 16,7. O seguinte análisis que fixemos, e que ten que ver co último obxectivo, é analizar as trayectorias de hospitalización desde os 3 anos antes do suicidio, non? Ao momento que se xenerou o suicidio, basado evidentemente no promedio da media dos suicidios, das hospitalizacións. E como vedes aí ao fondo da pantalla, apareceron 3 trayectorias. Unha trayectoria crecente, que é a vermella, unha trayectoria decrecente, que é a verde, e unha trayectoria constante, que é a violeta que tedes aí. Que é o interesante desto? Ten bastantes cousas interesantes, inda que pode aparecer un grupo pequeno.
Se vos fixades, o grupo creciente que representa a casi un 3% dos suxetos, bueno, pois o que sucedeu é que as hospitalizacións hasta o momento do suicidio, desde 3 anos antes, foron increscendo, foron aumentando, non? Foron facéndose cada vez maiores. No decreciente pasou ao revés. 3 anos antes houve un número moi elevado de hospitalizacións e a medida que se foi acercando, digamos, ese momento do suicidio foi decrementando no número de hospitalizacións. E logo despois hai o porcentaxe máis elevado, que ten todo o sentido do mundo, non? Pois o que se permaneceu constante en relación ás hospitalizacións, é dicir que houve un baixo número de hospitalizacións nos anos previos, non? Ben, a isto añadimos algo que enriquece moito, que é que factores dos que falamos antes poderían estar asociados con estas trayectorias, que poderían explicar estas trayectorias, porque, como ben comentaba antes a doutora Sinda, non? É moi interesante porque hai que, claro, isto afecta unha cantidade de profesionales tremendos, é dicir, o suicidio non é cousa solo de psicólogos e psiquiatras, non, no suicidio aquí realmente hai un montón de profesionales que de forma directa ou indirecta teñen relación, non? Entonces, aquí atopámonos con 3 variables fundamentales: o número de citas de psiquiatría, a prescripción de psicofármacos e unha serie de trastornos mentales, no caso, por exemplo, dos trastornos mentales máis relevantes neste caso que saliron como asociados foron os afectivos, os relacionados con sustancias de alta personalidade. E nas enfermedades físicas tamén houve unha variabilidade, non? Especialmente das que, aí vos poño, as que máis pesaron no modelo foron as cardiovasculares e incluso a que máis pesou de todas foron as endocrinas, non? No modelo final. E vamos a ver como se combina isto cas trayectorias, que está o interesante de todo isto. E é onde nos dá moita información para saber como abordar isto. No grupo creciente, se vos fixades, non? Recibiu máis atención psiquiátrica, prescribíronse máis fármacos, tuvo máis trastornos mentales e físicos e máis antecedentes de autolesións intencionadas e outros factores con repercusión negativa sobre o estado da saúde, en todo o sentido do mundo. Por eso entran en hospitalización e a hospitalización vai en aumento, non? O do crecente, se vos fijades, é un perfil similar, pero con pequenos matices que tamén se entende moi ben. Por un lado, hai unha menor prescripción de psicofármacos, hai un maior consumo de sustancias e enfermedades físicas, e este é o dato que fai entender moi ben este grupo decreciente. Presenta un elevadísimo porcentaxe de feridas, lesións e efectos adversos da medicación e dos tratamentos médicos, co cal ten todo sentido de que inicialmente a hospitalización sexa, digamos, moi intensa e que logo vaya disminuindo, non? É o grupo onde realmente as hospitalizacións foron moi baixas, a patoloxía mental e física pois foi moito menor, non? Bien, tendo isto en conta, algunhas conclusións para poñer un pouco estes datos en, digamos, un pouco en, pues, esquemáticamente enfatizar aquilo máis interesante. No perfil sociodemográfico, clínico e forense, que nos atopamos? Atopámonos no perfil sociodemográfico, non? Un home alrededor dos 58 anos, de zona urbana, do interior e pensionista. No perfil clínico, non? Que foran hospitalizados, que tiveran enfermedades físicas, que tiñan trastornos mentales, que se prescribiran psicofármacos, que asistiran a consultas de psiquiatría e que contactaran con distintos servicios de saúde da nosa comunidade. Variable moi importante que, como señalaba antes, que foi hasta un 68%, non? Bueno, pois, en relación un pouco que ten que ver máis o aspecto forense, o ano máis intenso, no que ten que ver o elemento de número de fallecimiento foi 2014, non? E señalar especialmente o método de suicidio que foi o aforcamento, non? A taxa de mortalidade do suicidio é unha taxa importante, de alguna maneira é similar a que temos no noso contexto europeo, non? É unha taxa que, en relación ao que vos comentaba antes, o que había previamente é maior cos anos previos, e máis, incluso agora fai non moito, creo que un informe de Imelga, non? Xa non fala non estamos a falar do 12,3, estamos a falar do 13,1, que se vos fixades é curioso que foi casi coincide ca taxa máis alta que se encontrou precisamente no ano 2014, non? E bueno, que tamén, como moi ben señalaba a
factura así, un pouco en relación ao período que estamos vivindo, pois seguramente tamén ten moito que ver, non? Fixadevos os subgrupos con tasas de suicidio máis elevadas, non? Son varóns, edad media elevada e zonas rurais. E logo despois, con respecto ao número do medio de hospitalizacións, hai 3 grupos de trayectorias, creciente, decreciente, baixo constante, non? Con 3 variables que as modulan, que é o número de citas de psiquiatría, a prescripción de psicofármacos e os trastornos mentales e enfermedades físicas, non? Bueno, que implicacións ten todo isto? A min señalar algunhas, poderíamos aquí evidentemente falar de moitas máis, pero creo que tratas un pouco de poñer o acento na relevancia que poden ter o feito de ter datos, non? Cando falamos en ter datos estamos ante un problema, pero cando temos datos podemos empezar a vislumbrar cousas. Por exemplo, o establecemento dun perfil de persoas que comete suicidio en Galicia e a determinación desos subgrupos, non? Que acabamos de ver, máis elevados, non? Pois nos dan resposta a 2 cousas fundamentales, o donde e o quen. E isto, evidentemente, xa os clínicos lles permite, non? De alguna maneira, entender a donde poden dirixir algunhas medidas de detección e de prevención. Por outra cuestión que é moi importante, o feito de ese elevado porcentaxe, non? Que tivera contacto cos servicios públicos previamente, e eses 2 grupos predominantes de trayectorias que vimos, non? O crecente e o decrecente, outro xa comentamos que era constante, non? Con ese número elevado de hospitalizacións e ese contacto moi importante, frecuente con outros servicios de saúde, non? Danos resposta ao cando, non? É dicir, a oportunidade para a detección e a prevención eficaz, non? En relación á investigación, señalar 3 aspectos tamén moi aplicados, non? A primeira cuestión é que, todo sempre é mellorable, é claro, iso é o que están facendo, non? Pois as persoas desde a administración e que traballan en todas estas cousas, non? Inda que a veces teñamos a sensación de que non é así, en realidade sí, fan moitas cousas, non? E já hai unhos datos, já hai unhas bases, pero, eso tamén, un pouco partindo destes datos, se poden ir enriquecendo, non? E aí é onde, de alguna maneira, é interesante tamén no futuro añadir outras variables clínicas importantes, a ideación suicidia, a desesperanza, a imposibilidade, aillamento social, etc. non? Tamén outro tipo de diagnósticos, outro tipo de medicacións prescritas, en fin, aí sería un pouco, de alguna maneira, o enriquecer, non? Este tipo de bases para que podamos incluso facer análisis máis sofisticados en relación á prevención. Tamén en relación a futuras investigacións, hai un elemento que é moi interesante aquí, que sería poder coñecer os factores causales, non? E para coñecer os factores causales son interesantes os estudios longitudinales, eso permitiríanos, de alguna maneira, ver a evolución no trayecto deste problema, non? E evidentemente ter comparativa con aqueles que non se suicidan, non? Entonces, pois poderíamos, aí tamén nos enriquecería, non? Desde o punto de vista teórico, e evidentemente, cando temos modelos teóricos, digamos, potentes, non? Nos poden axudar a desarrollar problemas, evidentemente, moito máis interesantes. E, evidentemente, pois, facer énfasis que, dada a gravedade do problema, non? Creo que a situación exixe, non? Que se desarrollen programas de prevención eficaces basados neste tipo de hallazgos, non? É dicir, que por eso dicía que aquí temos un bon comenzo, non? Temos uns hallazgos interesantes para, entre comillas, facer algo máis axustado, non? Un traxe máis á medida en relación á prevención que podemos facer, non? E logo, unha vez que se desenrolen esos programas e aqueles máis exitosos, o importante trátase de diseminarlos. E como incluso aí señalo, non? Hoxe, ademais, temos unha gran ventaxa porque temos as TICs, e as TICs poden nos axudar a marcar unha diferencia neste tipo de problemáticas, non? Expandir eses programas que desarrollemos, non? Podelos facer chegar a un amplio número de población, non? Entonces, con isto aquí remato a miña intervención e simplemente agradecervos a todos os que estuvestes aí escoitando precisamente a vosa atención de novo reiterar o meu agradecimiento pola invitación. Moitas gracias.